A miña clase de Into, a mellor clase do mundo. Todos nos levamos ben e así estou a gusto. Eu fun a un restaurante e pedi unha empanada. Despois do segundo prato pedín unha ensalada. A miña clase de quinto é a mellor do colexio. Aquí estudan de brexo para saber máis galego. A miña clase de quinto é a mellor do gran mundo. Ten os mellores alumnos e síntome moi a gusto. As miñas dúas irmás son pequenas pero fortes. A veces sí que tolean e ás veces fanse cortes. Os legos son os mellores xoguetes de todo o mundo. As pezas eu vou xuntando, os set monto nun segundo. A miña clase de quinto somos todos unha piña. Eso día, profe Gema, non me quero ir á casiña. Pasou o Nadal en Brexo, nos estamos entre festas, e xa despois dentro do que divertidas son estas. En Galiza moito chove, é un lugar moi de costa, e a mí non me importa porque ela é fermosa. A profe Gema é moi boa, a mellor de todo o mundo. Con ela de profesora nos sentimos moi a gusto.